Dúas. Si, son dúas. Unha é a do 14 de decembro e outra é a do sorteo electoral. Apróbense. Sí. Vale. Sí. 2. Urbanismo. Aprobación inicial de modificación puntual número 10 do Plan Xeral de Ordenación Urbana de Xou e ordenación detallada SUM 3. Pousada. Gestiona 919/2018. Dictaminouse pola Comisión Informativa correspondente que vistas as competencias conferidas en materia de régimen local para poner freno a corporación dictame a Comisión Informativa correspondente a 200 acordo primeiro aprobar inicialmente a modificación puntual número 10 do Plan Xeral de Ordenación Urbana de Xou do Concello de Central Lugo e ordenación detallada dun sector do solo urbanizable situado no lugar de Pousada nos termos que obran no expediente. Segundo, de conformidade co disposto no artigo 47.2 da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Solo de Galicia, no apartado 2 do artigo 86 do decreto 143/2016 de 22 de setembro, polo que se aproba o regulamento da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Solo de Galicia, acordar a suspensión do procedimento de otorgamento de licencias por un período temporal máximo de 2 anos. Nos términos e ámbitos previstos no resumo ejecutivo relativo á suspensión de licencias resultante da aprobación inicial de modificación puntual no modelo do Concello de Chantada de Lugo e a ordenación detallada dun sector de xan urbanizable situado no lugar de Pousada. En consonancia co disposto no número 1 do artigo 47 da Lei 2/2016 de febreiro do Solo de Galicia, debe entenderse que a suspensión determinada polo acordo de aprobación inicial do planeamento tamén estará referida ás licencias de parcelación, edificación e demolición. Terceiro, de conformidade co artículo 60 da Lei 2/2016 de 10 de febreiro do Solo de Galicia, debe un período de información pública durante un plazo de 2 meses mediante anuncio no tabuleiro de edictos do Concello no Diario Oficial de Galicia e nun dos xornais de medio de difusión da provincia. Dar traslado da documentación ao órgano competente en materia de urbanismo os efectos previstos no artigo 60 da Lei 2/2016 de 10 de febreiro do Solo de Galicia. E quinto, de conformidade do artigo 60.8 da Lei 2/2016 de 10 de febreiro do Solo de Galicia, solicitar no momento que corresponda os demais informes sectoriais que resultaren preceptivos de conformidade coa legislación vigente. Ben, a ver, nós estivemos mirando o expediente e de feito na comisión informativa advertimos de que faltaba documentación, deusenos nun pendrive algunha documentación a maiores, pero, por exemplo, que fala aquí da ordenación detallada, a única que hai, que é a memoria, a planimetría, normativa non vimos, pero, bueno, o que hai está do 2018, non hai algo novo. E eu entendo que despois de vir informes sectoriais tería que haber unha corrección por parte de Urben, da empresa que fai o proxecto, e iso vir a aprobación inicial. Despois, o informe da Confederación fala de que ten que haber outro informe antes da aprobación inicial e non aparece tampouco no expediente. O informe da Confederación que hai é do 18. Hai outras consideracións por parte de diferentes organismos da Xunta, algunhas, por exemplo, que din que os camiños públicos non se poden meter na zona verde, o sea, non se poden computar como a zona verde que quedaría no proxecto a urbanizar, e tampouco aparece eso recollido porque, como digo, a do 18, o sea, non se cambiou, non se modificou nada. Entón eu entendo que ou ben, por o que sea, esa documentación non se subiu ao expediente, ou ben non se fixeron esas correccións por parte da empresa, e, polo tanto, a mí me parece que o expediente está incompleto, entón habría que retirar o punto, completar a documentación e despois votar xa con todo sobre a mesa, porque non ten sentido votar algo onde faltan informes según os propios organismos, porque entón vamos dicir, entón para que informamos se todo o que dixemos nós non se nos fixo caso a nada. E hai esas consideracións e outras. Despois, chamounos a atención tamén que isto no plan, digamos, na modificación do plan do 94, aparece como suelo urbano non programado, todo o sector, o sea, o sector das 12 hectáreas, me parece que son, e agora, do Camiño do Carnero para baixo, queda como chan rústico de especial protección, cando esa bolsa de terreo, eu entendo que é a que está pegada á avenida de Monforte, e o máis lóxico sería que esa parte se urbanizase, e quedaría como, pasaría a chan rústico. Esa é unha cousa tamén que nos chamou bastante a atención, que non sabemos se se vai correxir na proposta que viría agora, que sería a nova proposta, ou se polo contrario, quedase xa. Xa digo, é que aquí falta información para poder votar algo. Entón, a nosa proposta nese sentido é que se retire o punto, se completen nese sentido o novo proxecto de Urbe, porque ten que haber un novo, porque o 18 non imos aprobar inicialmente agora, que peso xa se fixo daquela súa convenio. Por eso non entendemos moi ben
Se é que falta ese novo proxecto, se é que non se fixo e agora se trae pois, para acelerar plazos ou algo, pero que non ten sentido, habendo uns informes sectoriais das diferentes consellerías, incluso de Viacua, que tamén pon algún reparo, e todo eso non aparece correxido. Entón, nós entendemos que o procedente sería eso, de acordo co 92.1 do ROF. María. Bueno, nos tiñamos aparte outra serie de consideracións. Queríamos saber se vai a plantexar algún tipo de expropiación ao respecto, ampliando o tema. Si os afectados, imagino que hai dúas persoas que están cerca do que é a finca Pousada, e se van a ser, imagino que se informaron, imagino que están informadas. O tema dos informes de organismos sectoriales, xa o dixo, e despois saber o tema das bonificacións, se vai haber excepción fiscal, non vai haber excepción fiscal, do ICI, e que contraprestación pode recibir o Concello ao respecto de toda esta organización. É certo, que hai que recoñecer que é unha inversión importante e, por tanto, debemos, cando menos, manter unha posición de que non podemos poñer pegas para que esa inversión ocurra, pero tamén entendemos que todas as cuestións legales deben ser tidas en conta. E, por tanto, estas cousas pois teñen que, non por ser a empresa que é, sino porque vai a facer unha inversión importante, debe ter o mismo tratamento que unha granxa que se constituya pois no sitio A na parroquia B. Quero dicir que, isto debe ser tenido. Moi ben. Bueno, eu xa lles dicía na comisión informativa que estamos nos inicios, no embrión desta cuestión. E lles dicía que os sectoriais que xa se encargaba agora, encargas a Xunta de facer. Se fora no 18, por exemplo, dicía Antón, daqueles tríos que ten o Concello. Neste momento, este expediente trasladamos a Xunta, que é quen ten que, de alguna maneira, darlle para diante se isto se adapta á lei ou non, e conquerir os sectoriais todos, non? E a partir de aí, eu noto que vostedes xa se están adiantando a cousas que están moi incipientes. Isto, ainda que vaya a Xunta, pues, probablemente en 2, 3 anos, ou mellor non se dá levada a cabo. E falaba vostede das expropiacións. Lógicamente, antes de chegar ás expropiacións, terá que haber negociacións, xa estuveron, cos donos concretamente de dous que teñen ali dous solares pegados á avenida Porto Marín. En principio estaban de acordo como lles habían explicado tal e como quedaba a modificación ali. Non sei se siguen de acordo ou non, pero supoño que evitarán a expropiación, porque a expropiación sí que alongaría no tempo a modificación esta, non? Entón, olha, que lles parece que está mal, eu remito aos informes técnicos, non? O equipo que presenta a modificación puntual dicen que é moi bon, dos millores de Galicia, e despois de revisado por o técnico do Concello e por o secretario, lles dan o visto bon, nos indudablemente llevamos a dar para adiante a isto. Só por precisar unha cousa, se me permite. A única vez que imos poder pronunciarnos é a aprobación inicial, porque despois é a Xunta que non aproba definitivamente. Por lo tanto, o período que temos ahora para alegar é estes 2 meses. Entón, a cidadanía vai alegar sobre algo que, en vez de estar xa incorporando o que din os informes sectoriais, as correccións que poñen, que sería o lógico, teñen que alegar sobre algo do 18 sin correxir. Os informes sectoriais que temos aí é que non valen. Os informes sectoriais... Pois entón sería mellor pedir eses informes e mandar un expediente completo. Pero, bueno, menos pedir a Xunta cando este documento lle chegue ali que se adapte á lei autonómica, non hai outra alternativa. Entonces... De todas formas, a nos parece que o expediente está incompleto, polo que dixemos, e pedimos a retirada do asunto. E que se complete o expediente e despois votar. Bien, pois... Se o 18 esperou hasta ahora, pode esperar un mes máis, ou 15 días, ou que faga. Pois vamos a votar entonces que se retire o punto da orden do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións ou... Abstencións. Votos a favor da modificación puntual? Votos en contra?
Abstencións? Ben, pasamos ao punto número 3, de moción do Grupo Municipal Socialista do Concello de Chantada sobre as reparacións e medidas de seguridade urxentes que precisan as instalacións deportivas. Bueno, primeiro presentamos esa moción. Esa moción xurge no principio dunha situación que levamos a ser tempo observando no pabellón de deportes e que decidimos expoñer tras un partido que houve do FB Chantada do 16 de diciembre, un día que no pabellón estaba congelado, que xa estaba no anterior partido, e non funcionaba a calefacción e non había auga quente. E aí había que sumarle a falta de uns cristales no lateral que viña de tempo atrás, que sabemos que agora que xa está solucionado ese problema e alegramos. E tamén respecto do pabellón, pois lembramos que xa con anterioridade o noso grupo presentou unha moción para a eliminación das barreiras arquitectónicas e a situación segue igual. O que pasa que despois mandei un correo a Cores porque quixemos ampliar esa moción, que se retirara esta do pabellón e ampliála máis a todos os deportes. E, bueno, creemos que fora esa que constara. Porque xa que no noso programa xa levamos a proposta dun ABDEL para as instalacións deportivas, pois decidimos ampliar a moción e reunirnos novamente con responsables dos clubes e que nos explicaran as deficiencias que atopan nas súas áreas de deporte e propoñer de xeito detallado as funcións deste BDEL que salen na moción. O ideal sería que se cumpliran todas as expostas, pero, bueno, sobre todo, o cuidado e o mantemento do material e as instalacións e un control de quen accede ás instalacións deportivas. Ben, pola nosa parte estivemos vendo as dúas mocións, bueno, xa sabemos ben cal é, desde a comisión. En principio, pois, claro, todo o que se a pedir, isto xa se pediu tamén a través de rogos e en preguntas, pois, tanto dos cristais, tamén no xinasio, como o tema de accesibilidade, que o temos traído tamén en varias ocasións, para que haxa accesibilidade aos diferentes edificios públicos, que é algo, ademais, que marca a legislación e, polo tanto, na medida das posibilidades, deberíamos estar investindo para que eso sexa así, non? Non ten sentido que en pleno 2024 pois siga habendo cidadáns que non poden acceder aos espazos públicos porque estes non están debidamente adaptados. A figura do BDEL entendemos que, bueno, habría que mirar se encaixa nalgúna das funcións que pode ter algún traballador. Aprobouse unha segunda actividade recentemente, pois que en parte podería ao mellor facerse cargo de algunhas destas, non de todas as que aparecen aquí, pero si de algunhas das funcións que aparecen aquí xunto a outras necesidades que ten o Concello, non? Pero, bueno, crear unha figura do BDEL exclusiva, pois dentro da RPT non está contemplada, entón, bueno, habría que darlle unha volta ao asunto. Ben, pola nosa parte, ya que vendo que a moción ten un sentido, digamos, favorable para arreglar certas cousas, algunhas están arranxadas, outras non, e, bueno, pois, isto temos visto preguntas na anterior legislatura sobre cousas puntuais, non? E eu que lles digo que vamos a ter en conta todo isto, algunhas, insisto, xa se fixeron, e a accesibilidade, en parte non teñen razón, porque hai unha porta de accesibilidade que no lateral, se miramos hacia o pabellón, no lateral esquerdo. Eu non sei en que partido de baloncesto foi, pois... Non, por ali accedemos con unha señora con unha silla, non sei en que... Sí, no lateral. No lateral. E hai unha plataforma de madeira incluso... Eso sí, non poden subir a grada sí que non hai acceso, pero o que é a pista sí que se pode acceder por o lateral izquierdo. E despois tamén lles digo que este grupo de goberno leva invertido nas actividades, mellor dito, no pabellón e no campo de fútbol, pois bastante diñeiro. Sabrán vostedes que fai, me parece que son 3 anos, habíase modificado totalmente o pavimento do pabellón polideportivo. No campo de fútbol, que hai que volver a facer unha revisión do alumeado que ten, que o reformamos todo. O pabellón polideportivo do Concello de Chantada ten un marcador electrónico de ACB. E máis, me dicían, non sei que foi outro día, que había equipos da ACB que non teñen un marcador electrónico como ten o pabellón de Chantada. Hai unha eiva importante que é a da calefacción. E a da calefacción estamos agora en tratos coa
con empresas que se dedican a geotermia. Se lle falei desto para os dous edificios de aí, vamos a mirar tamén para o pabellón polideportivo, incluso para a piscina, e si nos permiten as circunstancias económicas que teña que poñer o Concello de Chantada, que pode ser entre o 30 e o 40%, si nos permiten a economía facerlle fronte a estas novas tecnoloxías, por así decir, vamos a facer, porque non merece a pena reparar a caldeira da calefacción porque está anticuada e está obsoleta e un desastre, non? Vamos a ir tirando como poidamos para que non se pase moito frío ali. E que, por certo, o frío pásano os que van a ver un partido de baloncesto ou tal, porque o que está practicando deporte non querría calefacción ali. Pero bueno, sí. Sí que se queixaron os xogadores ese día do frío que facían na pista. Sería faltou agua quente, pero solucionados ao final ducharonse con agua quente. Queixaríanse de que non tiñan agua quente para ducharse. Do frío? Sí. Bueno, eu tamén xuguei nos seus momentos e non había nin calefacción ni nada e sudábamos. Son habitual do baloncesto e de verdad que sería... Bueno, que vamos a intentar solucionarlo para desa maneira, para non andar xa con antiguadas, que sería poñer outra caldeira e seguir facendo o que se viña facendo hasta ahora. Nese sentido, o grupo de goberno ten clara a idea de establecer geotermia en todos os sitios que sea factible, non? Entón, eu lamentando moito, pois non llevamos a aprobar a moción, pero sí vamos a ter en conta para reparar todas esas cousas que nos dicen. Pasamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Cuarto, moción do Grupo Municipal pro Chantada Interior Galego Vivo para impulsar a cesión do Concello de Chantada a iniciativa Concellos Emprendedores. Ben, esta moción, como se explica na exposición de motivos, pois é para que o Concello se adira a esta iniciativa de Concellos Emprendedores que está en marcha desde o 17, se mal non lembro, que permite pois, ter maiores incentivos fiscais, simplificar os trámites administrativos e facilitar o acceso ao solo industrial. Bueno, parecenos que a discriminación positiva que introduce para os concellos adheridos, pois, despois, como se efectivice, pois xa sabemos que estas cousas moitas veces despois na práctica non van tanto como prometen, pero tampouco nos costa nada facer a adhesión, non? Entón, o resto da exposición de motivos un pouco explica os pasos que habería que dar, que, bueno, está conforme coa Lei 9/2021, e a proposta de acordo único é que o Concello pois, dé os pasos que debe dar para adherirse a esta iniciativa. Quero tamén subliñar que, bueno, que para a elaboración desta moción pois, recibimos unha proposta de alguén que traballa no sector de I+D+I e que nos explicou tamén pois, que sería interesante que o Concello de Chantada figurase entre as entidades adheridas xa que non figuraba. Bueno, pouco máis, creemos que non costa nada facelo e ao final pode ser algo positivo. Nada, decir, para que nos venga a proposta importante que a pouco vamos a abundar en máis argumentos que son preguntas. Ben, parece-nos boa idea tamén, e nesto vimos falando desde fai 2-3 anos. De todas maneiras, agora está un proxecto desde toda a Ribeira Sacra, que estaría en principio centralizada en Monforte, onde se nos fixo unha exposición para facer non é un viveiro de empresas. O viveiro de empresas pretendemos nós que non, cando faga a Xunta, se que fai os edificios estes de medio rural no polígono industrial, queremos que ali haxa un viveiro de empresas tamén, non? A ver se é posible. Pero a través desta iniciativa de todos os concellos da Ribeira Sacra, vamos a facer, digamos, unha forma de apoio a todas as empresas que queiran, digamos, participar nesta iniciativa e, bueno, pois, en principio, o Concello de Chantada está disposto a adherirse a unhas cuotas que teñen que poñer os concellos e unhas cuotas que teñen que poñer as empresas. En o sentido de Chantada, pois, nos vimos traballando, como saben vostedes, con esa bonificación que hai no polígono industrial, e a verdade é que ten unha marcha o polígono increíble, non sei de concellos que están metidos
nesta iniciativa de concellos emprendedores, pero ali non hai quen emprenda. Nese sentido, Chantada, non sei por que circunstancias, pero aquí hai motivos non para botar fuegos, non? Pero para estar con unha parte positiva importante, penso que sí. Entonces, de momento, nós non nos vamos a adherir a isto e fala perfectamente de a base impositiva. E a min isto nunca me gustou, porque dá a impresión de que desde a Xunta, neste caso, que queren tutelar os concellos. Os concellos cada un ten a súa idiosincrasia, e o que non se pode dicir a un concello que baixe, se está en un IBI dun 0,60 que baixe ao 0,30, perdón, ao 0,40, máis do 0,40 non pode baixar, pero que baixe 0,5 ou un punto para isto, ou que baixe o IBI, ou que baixe o ICIO. E de que vive? Dice, oiga, se me fai baixar isto para ser concello emprendedor, pois en vez de darme 300 e pico mil ou 400.000 de transferencias de capital, suban a 1 millón, porque é que os números non dan, non entenden? Entonces, o que tiñan que facer é deixarse destas, estos son brindis ao sol, entonces, que de alguna maneira a comunidade autónoma axudara de outra maneira, seas emprendedor ou non, para quitar proxectos para diante ali onde queiran ser instalados e non meter incluso os concellos, porque isto sería unha competencia incluso desleal. E, bueno, este concello é emprendedor, aquí non, outro tal, a hora da verdad é enredar. E a mí non me gusta nada que me enreden. Entonces, de momento, e lamentando, porque eu entendo isto, ¿no? Pero entendo hasta certo punto, porque se empeza unha a facer número e, olha, para ser concello emprendedor hai que baixar a base impositiva, resulta que o presuposto que fixemos non hai maneira de quitarlo para diante porque non tes os ingresos pertinentes. Pero, bueno, en todo caso, ao largo do ano, despois de constituir isto que se está facendo para a Ribeira Sacra, non deixamos de meterlle un estudio importante, ao mellor quitarlo para diante, pero nestes momentos non. Pasamos a votar a moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Quinto, moción do Grupo Municipal por Chantada de Interior Galego Vivo para impulsar a grabación e a retransmisión das sesións do pleno da corporación local. Bueno, pois isto, como lles anticipei eu na comisión, a idea inicial era solicitar, xa teñamos aí tempo, a grabación dos plenos, é algo que se ven facendo moitísimos concellos da nosa contorna. Bueno, aí citamos unhos cantos, a min ocórrenseme como os máis achegados e veciños Monforte e Lalín. Eu, por xente en concreto de Lalín, sei que, bueno, eu teño a sensación de que en certa medida incentiva a participación cidadá ou a implicación, ou que non haxa esa desafección que sentimos que hai entre a cidadanía dos asuntos políticos e do que concerne a vida política e a vida pública, que nos parece importante que a cidadanía estea preto de nós, se entere do que aquí pasa, do que aquí se fala, traia aquí asuntos e sinta que aquí se trata e se incumben. E para iso, bueno, pois a grabación e a difusión, claro, solamente gravamos e non difundimos, pois non ten, a través das vías que teña o Concello, aí falamos dunha canle de YouTube, pero bueno, penso que eso sería negociable, que habería outras formas de retransmisión ou a través da web do Concello ou das redes sociais, pero que de alguna forma sexa público o debate plenario que acontece aquí. E aproveitábamos esta moción para traer, en consonancia, que ten tamén que ver coa transparencia, pois unha moción que se presentara no 2015, non collemos todo que se recollén aquela moción e que ten que ver principalmente pois coa aprobación dun regulamento de participación cidadá que recollería eses puntos que recollen aquí o acordo que son a partires do 2. E, bueno, isto é un pouco... Muy bien. María. Nos estamos a favor desta moción, tamén xa o Partido Socialista trouxe unha moción de sanidade de transparencia e tamén se pedía a retransmisión dos plenos. E respecto da participación cidadá, pois temos un bo exemplo no pleno que houve esta semana no Concello de Monforte, na que a plataforma Pla de Sapuz deu conta dos problemas do distrito sanitario que temos aquí e buscou o respaldo para a manifestación do día 4, que, bueno, aquí xa vamos tarde, pero invito a esta corporación a que anime a estas plataformas ou a outro tipo de asociacións a que veñan ao pleno a asumir as súas problemáticas tamén. Bien.
Eu vou dicir unha cousa, o Concello de Chantada foi pioneiro na retransmisión de plenos. Parece que se empezaron a retransmitir no ano 90 e pico. Despois parouse, digamos que aquel salón de plenos do Concello antigo, que se permitía ter incluso megafonía, e aquí tuvemos megafonía, e tuvemos que quitarla porque era insoportable. E a retransmisión, vostedes me parece que retransmiten o que graban. Sí, vamos a gravar no anterior, pero bueno. Aí que nadie lle vai a poner pega ninguna. E tamén lles digo unha cousa, acórdome daqueles plenos interminables con unha serie de intervencións longas, alguna delas moi longas, e quen pensaba que se iba a beneficiar muchísimo daquelas retransmisións foi ao revés. Quen máis se beneficiou foi daquelas do grupo de goberno que, incluso conseguía maiorías máis importantes que as da hora. Pero, bueno, en todo caso, a participación cidadana, aí que non se lle vai a privar a nadie, a ninguna asociación que queira vir con un tema determinado e a expolo como xa pasou, non? De todos os xeitos, hai que darse conta dunha cousa. Os que nos presentamos ás eleccións, todos os que estamos aquí, presentámonos para representar aos nosos cidadáns. Entonces, si empezamos con, bueno, pues, que veña público, que veña o que queira, non? Pero que veñan asociacións, que veña xente individual que plantexe cousas e tal, pues, vámonos nós para casa, que non ten moito sentido, de verdade, non? E insisto, quen queira calquera asociación, calquer grupo de veciños que queira participar nun pleno puntualmente, pola miña parte, non vai ter problema ningún, en expornos aquí o que queran oportuno. Pero insisto, eu digo unha cousa, e dice, oye, Manolo, que queríamos ir falar contigo os veciños de non sei onde, non? De Caíbe, poñamos por caso. E oye, si nos parece ben, xuntarevos ali, dicideme que iría estar xuntos, e voume valí, en vez de que veñan eles para non ter tanto barullo aí no Concello. Entón, é o que hai que facer, falar coa xente, enterarse da problemática que hai en distintos lugares e trasladarla ao pleno por parte de... É que senón elixíronos e queremos que sigan facendo ir o seu traballo. Non, eu penso que están equivocados, pero bueno, cada un ten a súa maneira de expor as cousas. Nós, desde logo, de momento, e mentras non teñamos un salón de plenos a poder ser, pues, nós queríamos conseguir o que ao final da legislatura tuéramos o Concello ampliado na casa que se comprou da Academia ou da Doña Amalia, para entendernos mellor. E, olhe, con un bon salón de plenos, con un bon equipo de megafonía, eu non teño inconvinte ningún en que se transmitan os plenos do Concello de Chantada. Pero, de momento, lamentando moito, pois non vai a ser así. Vale, pasamos a votar a moción, entonces votos a favor da moción. Tamén gustaríame aclarar, porque sí, a argumentación que fixo, é que ten dereito a cerrar a moción. que Todo o grupo que presenta unha moción ten dereito a cerrar. a mí gustaríame aclarar que se hai varios concellos que se retransmite é porque é unha maneira de chegar o que se fala nos plenos á cidadanía. Porque ao mellor vir aquí a un engorro, pero poder, a esa hora ou o que sea, pero poderlo ver na casa, o che permite verlo en calquer momento, non ten por que ser en directo, e axuda a que a xente se chegue e coñeza un pouco que pasa polos plenos, como funciona o pleno. Creo que incluso é bon para os diferentes grupos e para, digamos, un pouco para a cidadanía en xeral. Eso é como dicir que como no Congreso dos Diputados se retransmiten en directo, pois que, non sei, pois que non, ou que terían cos congresistas ir a todos os sitios e transmitir as inquedanzas, que xa o fan, pero bueno, eso non quere dicir que non traballen, porque se retransmita ou que traballen máis ou que traballen menos. Incluso a veces o que se retransmite é penoso, pero bueno, eso xa, pero eso xa é o que hai ali na cámara. Se é penoso, pois tamén que a xente vexa que o que hai ali, pois que é penoso. Pero é que tamén pode ser penoso isto. Bueno, eso depende dos 13 que estamos aquí. Exactamente, pero olhe, eu dicía ellos, probablemente algúns non saldíramos moi beneficiados da retransmisión dos plenos. Non sei eu ou calquera dos que estamos aquí. Ben, pasamos a votar. Votos a favor da moción, votos en contra. Pois notarán que estamos máis negativos que outra vez, non? Non quere dicir que non teñamos actitude de colaboración e de boas respostas.
algún asunto de urgencia. Actividade de control. E entón, probos e preguntas. Está todos os aí. Sí, temos a seguir, fana... Leo, Sí, que traballa sí. a ver, logo presentado polo Grupo Municipal Socialista. Vale. O Centro de Saúde de Chantada está situado preto do cruzamento no que o tráfico é complicado e no que máis nunha ocasión producidos accidentes. Algúns veciños e veciñas da zona achegáranos a súa preocupación, xa que estamos falando de que o Centro de Saúde é frecuentado en grande parte por xente maior que atopa dificultades a hora de estacionar ou de sair do estacionamento e incorporarse ao tráfico. Asimismo, a visibilidade dende a Rúa Porto Marín e dende a Avenida dos Tilos para incorporarse a Avenida Monforte é moi reducida, especialmente tal e como aparcan os vehículos na zona. Dificultades que se acrecentan coa velocidade dos vehículos que circulan por na Avenida de Monforte. Poñer en funcionamento os semáforos pode diminuir considerablemente o risco de accidentes ou circular os vehículos de xeito máis moderado e ordenado. Por estes motivos, rogamos que se poñan en funcionamento os semáforos do cruzamento da Avenida de Monforte con Rúa Porto Marín e a Avenida dos Tilos. Si un ruego, pero que o aceptamos de bo grado, porque incluso temos un informe da Policía Local que nos dice que sería ben poñelo. Hasta lle vou decir unha cousa que me consta ou que me atañe na miña familia. A miña filla tamén quere que se poña a funcionar. E eu mesmo que paso por ali moitas veces, é peligroso, porque cando miras para estás mirando para un lado, venche un coche, pasa, arrancas xa che ven outro, non? É complicado, ainda que nunca se deu ningún sinistro así importante, pero bueno, vamos a intentar poñer canto antes. Se pudiéramos telo para a Feira do Viño, por moito mellor. O que sí decíamos daquelas, cando estaban funcionando, que non estaba ben regulado. Incluso os días de feira poñíamolo en ámbar, porque a cantidade de vehículos que subían da zona do mercado había, bueno, unhas colas da leche, non? Pero pues, habrá que regularlo de outra maneira e a ver se vamos posto a funcionar. Dicíanme que tamén, non sei se era o Moncho, o electricista, que moito material do CAI que xa non vale, que está obsoleto, pero bueno, vamos a contactar ca empresa de semáforos e a ver se son capaces de poñérnoslo, pero canto antes. Eu sigo RTR para a pregunta de sanidade de todos os plenos. Seguindo na nosa liña de preguntas sobre sanidade, tendo en conta que as circunstancias son as mesmas que ao comezar a legislatura, ten coñecemento de algún avance respecto ao servicio de auga ou das vacantes que quedaron descobertas no Centro de Saúde? Sí. Bueno, vostede sabe o mellor camino. Mellorouse un pouco e hai fará os 15 ou 20 días que falaba con Ramón Ares e me dicía que había 4 médicos e que 2 viñan, non sei, para que houbera 6 viñan, non sei se 2 días a semana ou 3, pediatra, e o servizo de ADO, pois resulta que a zona sur de Lugo somos, me parece, os únicos da provincia que estamos sin ela. Comprometeuse a facela e máis, me parece que se chegaban nesta época a Monforte 5 ou 6 internistas que, oye, a ver se un diles podría ser trasladado a Chantada para establecer o servicio este para Chantada e Carballo. Ese é o que lle podo decir. Vale. Tamén está moi interesado que quere falar comigo e co Julio da Barrela, o médico de aquí de... Sí, como se chama? O... Álvaro. Álvarez. Bueno, creo que os dous concellos deberían unirse a facer forza Hombre, para pedir... no, por suposto, e vámoslo exigir, pero como está mandado, non? E Probablemente os- agora non o fagamos moi intensivo ou forte neste días porque tampouco queremos incidir nas eleccións, porque vexa que temos certa... Entonces, pasadas as eleccións, toque a quen lle toque, vamos a estar aí, pero petando na porta un día sí e outro tamén. No centro de saúde estamos mellor que en Navidad, claro, sí, pero non estamos... Non estamos ben, e mentre non haxa, non sei se chegan 5 ou non, pero
había 6, ao mellor agora chegan 5. Tamén hai que dicir unha cousa. Aos profesionales tamén lles había que exigir o comportamento de outra maneira. Hai algún que dá pena. Pero, bueno, aí xa non é cousa nosa, pero cuidado, que o trato sobre... A min, cando se lle fala mal a unha persona maior ou se lle fai un desprecio, isto é aquilo que me enferma, joder. Sobre todo unha persona que debería ter cultura, pois tener que profesar. Si adquiriche unha licenciatura e estás traballando durante X anos e resulta que aos teus propios conciudadanos, que son casi vecinos, e os tratas de unha maneira desastrosa, e caminas o como enfermo. E se tiñas 900 ou 1000 cartillas e agora tes 30 ou 40 porque te foron deixando todo Dios e que non atendes a nadie dos que están por ali con algunha urgencia ou que sexa, que veña Dios e o vexa. Isto non é maneira de traballar por unha sanidade en Galicia ou en calquer sitio do mundo. Eu, con toda a sinceridade, nos tocou ahora vivir unha circunstancia que seguro que o saben todos, pero o único que teño que facer é aplaudir do trato e da boa profesionalidade dos que lle tocou o meu sogro que atenderon en Monforte. A verdade é que este é un lujo de sanidade. Outra cousa é o centro de Chantada, ou o parque de Chantada. O parque de Chantada hai un amigo meu que está de servicio, non? Pois vaise. Non sei se é porque ten que vir desde Lugo pola carretera, que tamén manda narices, joder, ou por outras circunstancias, pero vaise de aquí, Juan, que é un tío, un profesional como a copa dun pino, e non quere saber nada, que ten vos amigos en Chantada, incluso eu, pero dice, Manolo, eu non aguanto máis en Chantada, e é unha pena que se vaya, Juan. Pois, non que botei. Pois se non están contentos nos profesionais que traballan aquí por algo será. Non, ele non está contento, non sei, será por o... Vamos a ver, si esta comparación empezamos a insultarnos uns aos outros, non valemos para nada. O mellor nun grupo de traballo, se non hai unha boa sintonía entre todos, pois tamén se crea un clima que non hai por onde collelo. E non vou dar máis detalles. Entonces, a mí dame pena que un home como este, que ainda lle quedan moito non, pero bueno, 7 ou 8 anos de profesión, e que se vaya de Chantada, porque veo para aquí con toda a ilusión do mundo, e vaise decepcionado, pero non vou a falar máis nada de... A mí dame moita pena que se vaya, pero bueno, que vamos a facer? Alguna cousa máis? Te pregunto, espero se xentou. Veña, non, seguimos así. Vamos a ver, eu vi nos decretos o tema de que se vai invertir en planificación enerxética. Gustaríame saber cales son as medidas precisamente dese tipo de planificación enerxética que se vai a facer. A que centros do Concello van a afectar, cales son as emisións que se van a facer, en que tipo de enerxía, se é fotovoltaica, geotérmica, como dixo vostede. Neste momento estamos traballando na geotermia, non? E a nosa pretensión, xa lle lo dixen antes, é de establecer geotermia no que vai a ser centro de atención temperá, que é onde está a policía local, onde está a biblioteca, na piscina, que de feito nises 3 sitios xa nos teñen a memoria ou anteproyecto feito e o que nos costaría facer a geotermia. E depois pretendemos que nos fagan o do pabellón tamén, non? Despois, de outro lado, estamos traballando para establecer unha sociedade enerxética, non? E a sociedade enerxética sería, pois, entre o Concello, 5 ou 6 empresas que queiran, empresas ou negocio, non? E, pois, que se vayan adherindo un pouco a esta cousa. E iso sería, pois, establecer, eu que sei, pois, placas solares no pabellón, na piscina. A piscina xa está, non? Pero podría ser mellorar de outra maneira. Hai unha zona preciosa para establecer placas solares que sería as naves do mercado grande. Estamos con un estudio ISES tamén para facer unha sociedade enerxética en Chantada, que lle podría, insisto, darlle vida aos comercios, restaurantes, do polígono van a facer outra distinta, non? Pero isto sería centrado sobre todo en Chantada.
que a min se me dicen cousas, oye, que con unha... tampouco podes ter máis de 100 kilovatios en cada punto que queiras establecer, polo que me estuveron dicindo estes días, non? Pero, bueno, podes ter unha, se che dá no mercado bandeiro 100 kilovatios, podes ter outra que che dé 80 ou de 100 no pabellón, e así sucesivamente. E desa produción que nos estén na sociedade, nutrense a base de abaratar. Tú vertes as líneas de Naturgy, siguen sendo de Unión Fenosa, me parece. Entonces, Unión Fenosa Distribución. Vertes aí os kilovatios que produzcas e despois, digamos que xo descontan na factura da luz. Ese é o que me explicaron así a bote pronto. Entonces, vamos a intentar tamén. E despois non sei dicir nada máis. Outra, vamos a ver, ao parecer, existen certos camiños veciñais onde eran históricos e que había a xente circulaba por eles e que algún propietario parece que os ten. Eu quería saber se hai un inventario municipal de camiños para saber pues, cales son de propiedade. Hai un inventario, pero está sin digitalizar. E probablemente non este o suficientemente amplio ou ben feito para pasalo a primeira división. É unha cousa que é nos urgente, porque tamén non é só o inventario de camiños, sino o inventario que temos que facer para añadir cantidad de obras que se fixaron no Concello de Chantada. Voulles dicir unhas cifras. Imagínense que ao mellor nestes momentos temos un patrimonio de 2 millóns de euros, pero resulta que unha vez que teñamos o inventario ben feito, ao mellor pasamos a 8 ou 10. Entón, é nos importantísimo ter eso ben feito. E, bueno, se habíamos contratado no pasado unha empresa que non nos gustou, seguiremos co mesmo e a ver se neste ano somos capaces de quitarlo para allá. E eu non sei se refiro a un camiño lá en Pincelo, que nos está dando moitos traballos, moitos problemas, porque... Exactamente iso. Ben. De Souto a Souto. Exacto. Sí. A verdade é que... No plan, se mal non recordo, no catastro histórico está reconhecido. Claro, afecta a varios polígonos, concretamente, a varias parcelas, como usted sabe. Sí. Pois... aí temos o expediente aberto, de feito comunicamos o que ten o que... Pero hai máis, decir que sí, bueno, pero ese é o máis, nestes momentos é o que nos ataña, que nos dá problemas, non? Contestaron os propietarios da casa nun sentido que, lógicamente, non é o que nos queremos, e, bueno, pois vamos a loitar. E despois, dúas cuestións de obra. A Plaza de Santa Ana está feito. Vamos ter unha prueba ciclista cando o 23. Díxose a unha empresa modesta de aquí de Chantada que, oye, despois do día de feira, me parece que van a empezar polo menos a eliminar ali 3 ou 4 zonas de baches, porque incluso pode ser peligroso para... Ao final non van a pasar por aí. Non pasan por aí. Non suben a plaza. Bueno, pero que arreglen igual. É que está previsto que pasaran por aí. Sí, pero... Bueno. E outra vía que comunica Esmeriz e Ubiar, que tamén está feita en Pisco. E despois, por último, non sei se son conscientes, polo menos a nos chegamos a unha queixa de que as nóminas do SAF non se pagaron o día de hoxe. Perdón. As Nóminas do SAF. Non nos comunicaron nada aos traballadores, Vamos, chegamos algún queixo ao respecto que non cobraron. E como chegou-nos a queixa, así é trasladado. Vale, pois miro mañá sin falta, pero non, a nós non nos chegou queixa, Perfecto. En todo caso, se están sin pagar, non é por culpa. Non, fago a pregunta. Non, xa, Sí. non, pero poidera ser que o Concello estaba retrasando os pagos Non, a non os empresa, pagos, e non é o caso. Non temos constancia, Parece pero ser bueno, que mañá está miro. confirmando, Elena, que dice que, bueno, que lle dixeron que iban a pagarlle o día 5. No, que hai de margen hasta o día 5. Pero sempre paga o 31. Porque é a primeira vez que se dá esta circunstancia. Que é a primeira vez? Sí. Porque cambiou a empresa.
Tamén Ainda pode non ser, cambiaron de empresa, ou xa cambiaron. tamén pode No, ser non cambiamos aínda, no. que este unha reorganización ou algo, non sei. Pero bueno, que mañá xa unha empresa que falta. Dos importes, Eh, seguridade social, institutos Cambia a norma. Claro. Aí si cambia esa. E por nosa parte, pois, bien, gracias. Ben, un roco sobre o aparcadoiro da Rúa Taboada que ven a gravilla invadindo a beira rúa do lado de frente é moi estreita e calquer día unha persoa un pouco tal ou que viña nunha cadeira de rodas ou por aí non pasa. Van cada mes, entón, a levantar. Pois habrá que poñer algo que protexa e non baixe polo terraplén Vale, despois non sei se nos poderían informar sobre os resultados daquela medición que se contratara unha empresa porque o sonómetro do Concello non valía para facer as medicións. Hai algunha novidade deso? Por onde que lle preguntei ao secretario por o tema iso xa mañá e que dice que todo está marchando ben, que faltan as últimas medicións, pero que todo vai en plazo. En prazo para qué? Para tomar unha decisión, claro. Vale, despois non sei se viron que, bueno, como é final de ano, a principio de ano, sempre saen datos de diferentes cousas e un dos datos que saiu foi o da demografía, que houve bastantes concellos da provincia de Lugo que conseguiron subir poboación, incluso algún como Carballedo. Non é o noso caso, pero a pesar de que perdemos poboación, dáse unha circunstancia de que cada vez máis xente se está queixando de que hai unha falta de acceso á vivenda precisamente por que, digamos, o que é o tema da vivenda turística está desaforado, calquera vivenda se pode meter en vivenda turística, falta unha regulación por parte da comunidade autónoma, e iso está prexudicando a persoas que, lóxicamente, non poden pagar certas cantidades por unha vivenda, ou incluso a xente que se quixera asentar aquí e que se acaban indo a concellos do arredor porque aquí non hai vivenda disponible ou ben porque está sin arranxar ou ben porque está para uso turístico. Entón, eu creo que como Concello, dando esta circunstancia, que deberíamos presionar á Xunta para que adopte medidas ao respecto e regule os usos turísticos. Eu falaba yo outro día, teño un bon solar, falaba precisamente con os empresarios de aquí, oye, pero como non poñedes a construir, como non vos poñedes a construir, para que deberían dar, non sei se 28 ou se 30 de vivendas, non? A demanda non é tal, según ides, porque... No, pero o problema, ti podes facer máis, a destinas tamén a turístico, estamos na mesma. Non, hai vivendas turísticas, pero neste índice, incluso hai moitos locales entre suelos que se teñen a medidas correspondientes, sempre que cumplan, ou baixos que se poden adaptar á vivenda, e non vexo que haxa solicitudes de licencias para estas cousas. Tamén lle vou dicir unha cousa, iso é o mellor motivo de alegría e de satisfacción, porque eu veía eses días os precios das vivendas en distintos concellos e a mí non me gustaría que en Chantada houbera pisos a 60.000 euros. Pois Chantada aparecía entre os concellos tensionados de vivenda en aluguer. Estamos falando de aluguer. Non, bien, por supuesto, pero o que lle quero dicir é que eu vin concellos onde un piso que mellor costa en Chantada ou vale en Chantada 110 ou 120, pois en outro concello 60 ou 70. Iso quere dicir que habría que mirar a capacidade e a renta dos veciños dese concello ou diste. Probablemente haxa unha diferencia favorable ao concello de Chantada. Saben o que preguntan? E mentre non teñamos un plan novo de ordenación urbana, que preguntan é por solares para facer vivendas propias. Eso sí que temos escasez delas. Pregúntame, dice que a mí gustaríame ir para esta zona porque ali non gusta ou non sombría ou que sea. Eso sí que hai demanda de xente que ten piso e quere facer unha casa unifamiliar. E parece ben, se poden facer, depois podrían alquilar o piso incluso. En todo caso, non temos a cifra de vivendas de uso turístico no concello de Chantada, non? Non temos a cifra de vivendas de uso turístico no concello de Chantada. Home,
depende da Xunta. A Xunta dalles unha autorización. E xa nós a veces comunícanos ou non. E pídenos licencia. E hai dous tipos distintos, así. Efectivamente. Podemos dar unha cifra aproximada, igual sí que a podemos dar. Pero comunícanos, non? Sí, comunícanos, pero bueno, non todas, Pois ao mellor deixamos como rogo para o seguinte pleno. Chaves, creo que é o tema. Eu aquí que recorde, mentre eu estou no urbanismo, eu creo que aí pode haber unhas 15, por aí, o que hai na aldea. Na aldea hai moitas, algunhas casas que se adaptaron para eso, hai uns 7, 8, 10. E que pisos turísticos, pues bueno, sí, hai ali na zona de Viños, ou arriba na zona Os niños son... pode haber uns 20, non sei se habrá 20, despois está o de aí que se Hai máis de 20. Pasa que, claro, a falta de regulación do sector permite meter en plataformas, non hai un control por parte da Xunta, creo que aí que había que presionar para que a Xunta adopte outras medidas, porque senón... Bueno, en todo caso, xa explicaron algo sobre sanidade, non nos convence moito, de feito esta semana levamos sin a pediatra toda a semana, entón, bueno, creo que unha cousa é que antes do 18 de febreiro ao mellor non queiran sair públicamente, que eu podo entenderlo tamén porque hai unhas eleccións, pero sí que por trás habrá que presionar e dirixirse á xerencia. Non podemos esperar a que pase o 18 de febreiro porque non se para o mundo polas eleccións. Non, pero quero lles dicir, indudablemente o que dice vostede por detrás, bueno, sí que se vai facer, seguir facendo xestións, agora públicamente non. Ben, despois vimos tamén que se denegaron asuntos propios e vacacións a persoal da piscina e non sei se a razóns porque non aparece. As vacacións foron solicitadas así por decirlo con antelación non suficiente, foi falado co interesado porque había outra persona coas vacacións solicitadas xa previamente con fecha de 31 de marzo e ele solicitou as vacacións sin consultar, entonces por necesidades do servicio non se podía permitir, non había maneira de cubrir as necesidades cubrir as clases que daba ese chico. Falouse con ele, chegamos a un mutuo acuerdo e el contento, nós tamén as pediría en febreiro, daballe igual. O día de vacacións, o de asuntos propios, máis de lo mismo, pediron 3 personas, 3 socorristas o mismo día, no mismo turno, entonces ou se suspenden as clases ou se denegarías. Denegouse o día, pediron outro día tamén de mutuo acordo, o sea, decidiron entre las noches nin haber sorteo nin haber ningún problema. En todo caso, existe logo un informe que fundamenta as razóns, porque non aparece no... Fixoselles por escrito, fixoselles por necesidades do servicio, non se lles, denegábaselles por os días, pero meteuse por registro e confirmouselles con tempo. No momento en que se entrou as vacacións, ao día seguinte xa o chamei por teléfono para decidir que se estaba estudiando. Ben, despois, sobre a limpeza das rúas, que é un tema recorrente, pero que volvemos traer, porque vemos que fai moita falta, entón, insistimos. Despois hai unha serie de pistas, unha xa dixo Mariano, outra é a pista de Randolfe, que vimos que fixeron ali un apaño, pero é un apaño que non vale, esa hai que arreglar de outra maneira. A que vai da Irexe en Vilaúxa a Brandián, despois de Brandián hasta abaixo, que xa temos traído máis veces tamén, a ver se esta anualidade pode ir, porque é unha das que está tamén nun estado lamentable. Igual que a que vai de Andemil ao polígono dos Acibros, que xa está impracticable, ou a que xa temos falado outras veces hasta Quinzán das Peras, desde a DA, que tamén está perdida. Faluche Alto de Ramos, insistimos no da terra que ven do campo de fútbol, que cada vez levanta máis, dixeron no outro pleno que iban pasar por ali, non pasaron, porque está perdido, sobre todo cando chove, é unha terra moi arxilosa e pode irse un coche. Ainda paseo por ali o outro día tamén. Home, levanta máis dunha cuarta da carretera. E despois o do stop, que lle dixemos xa da outra vez, e recordámoslo, ao chegar á estrada da Diputación, que vai cara ao Alto de Ramos, ali fai falta un stop, porque agora, como o firme da estrada está bon, unha persoa que non coñeza pode pensar incluso que ten preferencia. Entón, aí pode haber un accidente. E despois tamén vimos que van meter na axuda que dá a Xunta a pistas da parcelaria, a de Vilaseco apenas illás, e chamounos bastante a atención porque hai outras que están bastante peor na parcelaria, non sei cal é a razón ou cal non. Na parcelaria dirá vostede algúns que están de
como se chama, de Zahorra. Hai pistas na parcelaria que están en mal estado. Nas de concentración parcelaria están mellor as de Zahorra, a maioría delas as de Zahorra, que as que deixaron de cemento, ou de ría, non? Oye, a de Pinasilla estábase levantando toda, sobre todo aquí na zona de Vilaseco. Entón, como é unha cuantía que nos chega para arreglar esa toda, máis a que pasa por diante das granxas do Godín, me parece que é, non? Entón, decidimos, é zona de concentración, a ver se esa pista, en vez de estar volvendo a arreglar con bacheos, e nos queda para 20 anos feita. Unha decisión non é precisamente porque sea o Xaquín David, se fora vostede sería o mesmo. E despois tamén olvidaronse dunha que ainda está bastante máis desastrosa que as que dixeron, que é unha que vai desde Barrio a Lama Sentín, que llevamos a intentar, bueno, pues arreglala este ano. E algunhas das que dixeron vostedes, bueno, non lle vou dar máis pistas, pero vamos a intentar darles unha voltiña este ano. Vale, despois sobre a ponte que pedimos, que trouxemos a moción no barrio da Ponte, tiveron algunha novidade da Diputación? No, eu estou esperando que nos, polo menos que nos contesten. Eu penso que non van contestar. Entonces, reto a Mariano para que el faga as xestións oportunas e a ver se somos capaces de ir falar con... Veamos a maioría no grupo alcalde pouco. Bueno, non é risa ningún, eu penso que Non, vostede non, terá... é dicir, Eu teño unha relación máis ou menos fluida. Tiña moi boa cando era alcalde tamén. E agora, como é alcalde, presidente da Diputación, pois parece que temos fumes máis subidos. Entón, eu... a relación institucional ten que existir, é dicir, Sí, eu agradezcolle que me faga esa aseveración, pero ten me corresponde a mí, que podo ter unha relación con ele neso ou noutras cousas. O sea, que non tan unha manifestación, vexo que teñen xa antecedentes, eu tamén me sumo. pero agora estábamos falando de outra cosa. Usted dice que non vai a facer esa gestión. Non, a ver, Bueno, xa está. as gestións que podo facer co presidente da Diputación, créame que as podo facer. Eu, evidentemente, ten que haber un trato institucional, non me podo soltar o trato institucional, como usted sabe. Bueno, pero vamos a ver, se eu lle digo, intente falar con él. Dice, oye, que me dixo o alcalde que tiña moitas ganas de vir falar contigo. E vamos os dous. Eu, Pero usted presentoulle algún escrito, fixo algunha claro, instancia... joder. Cando se mandou o tema da ponte e tal, oye, Remitiu, Que é curioso que me este poñendo a min deberes, é dicir, que é curioso. Agradezco os deberes, pero evidentemente a min, como ya repetí, xa dixen outra vez, non me corresponde como concelleiro da oposición, é dicir, a título personal podo facer alguna pregunta, pero evidentemente ten que haber un trato institucional, vamos. Eso, sí. pois entonces digolle unha cousa, o trato institucional do presidente da Diputación de Lugo deixa moito que desear. Así o digo. Pero, pois, vamos a ver, non sei se falan en términos personales ou non. Se non teño que defenderlo, que xa se defende bastante ben. En il. Tío, A verdade é que sí, que o se mismo defende podemos moi ben. pensar de outros tratos institucionales de outras administracións. Non vamos a entrar no pim-pam, porque parece que estamos xa en período electoral e vexo que... No, aí non me entre nese terreno, No, pois parece que quere usted levar máis. Non, porque precisamente non se está grabando pleno. Se estuvera grabando, pois ao mellor isto valía para conseguir un puñadiño de votos, pero non lle é o meu talante, No, Entonces, eu tampouco. Pero eu digo no mellor sentido posible a un compañeiro de partido, se pode falar con el para exporlle o que queremos facer no barrio da Ponte, ou exporlle tamén o que pasa cas vías provinciais, non se preocupe, eu seguirei insistindo, mandarei outra cartiña e a ver. As cousas... Vale. Eu vou fazer como Salomón no Antigo Testamento con aquelas dúas máis que querían un fillo. Un que fale con Tomé e outro que fale con Atel Vázquez de infraestructuras e mobilidade, tamén a ver se botan a mágoa Vou xunta. dicir unha cousa. Onte nós tuvemos unha reunión aí pequena comarcal de 50 ou 60 personas, non?
Tel Vázquez o outro día fixo unhas declaracións pedíndolle ao Goberno Central 140 millóns para arranxos da A52 e da A6. E unha reunión onde, bueno, aí que hai testigos. E señores, pareceme mal que non lle dixera tamén vos outros 15 ou 20 para arranxar a 540. Isto quere dicir que hai políticos de todos os colores que descoñecen a realidade. Entende? Así de claro. Entonces, a conselleira, eu cando a vexe yo dicir, mirándolle a cara, onde dixo non na reunión. Entonces, aquí cada un ten que asumir as súas responsabilidades. Entonces, a que estamos xugando? Dedicámonos a isto a xugar as bolas. Xugar as bolas, pois hai que marchar de aquí. Bueno, contestando, decir, bueno, eu temas de salmos e esas cousas non estudei para cura, nin estudei en colexio de curas, descoñezo, pero que pode dicir que o trato que temos os partidos políticos representados, os que ten un Partido Popular na Diputación. Nós temos o Partido Socialista, outros terán o Bloque e outros non teñen. Cada un está onde quer. Pero, Mariano, non o tome como Non estou tomando. Non o tome como unha ofensa. Dixenlle o que lle dixen no mellor sentido da palabra e hai que Créame, desde o noso grupo municipal, meu compañero sabe, fanse xestións continuas e diarias. Perfecto. Iso é así. Como usted fará, supoño, noutros anos. Só faltaría. Pero tamén lle digo unha cousa. Cando foi, por exemplo, acordo agora perfectamente, para facerlle a liña de alimentación ao polígono, pois eu tiña audiencia ese día, o presidente da Asociación de Empresarios, eu, con o presidente da Diputación. Pero non apareceu. Non apareceu, mandou a outra persona a mordernos. A min a estas alturas xa non me morde nadie. Entonces, se non quere dar a cara ou se non quere poñerse diante, verche os ollos, mirarche a cara para dilucidar as cuestións que vas plantexar, que se poden facer ou non se poden facer, non hai problema ningún. A min me sento ao Concello e teño que dicir que é imposible. Isto que me estás pedindo non se pode facer. Non se pode arder a cara por eso. Pero, insisto, a relación con ese señor pois non é fluida. Hoxe, fai uns anos era estupenda. Hasta acórdome no verán de tomar unhas cañas ca miña muller e ca vi. Pero eu sigo sendo o mismo. E lo parecer non. Teño que defenderlo, xa defendiralo, porque estamos acá fora de contexto. Bueno, está ben. Sí. Sí. Vale. Non sei se se lembran que no seu momento, cando arranxaron a muradelle que cementaron ali alrededor do cruceiro, taparon un escalón, dixémolle que eso que quedaba horrible, daquelas comprometeranzas que o van a arranxar, xa pasaron anos, pois recordámoslo porque non se fixo. Vale? Anos non, a eso non leva 2 anos feito. Leva máis. Quero recordar, non? Non, agora xa leva. Ben, despois, no domingo Lambedoiro, pois houve aquí, viñeron entroidos de todo o país, coches aparcados na plazuela, o tráfico mal cortado, creemos que hai que mellorar para o ano a parte que lle toca o Concello. Porque é un día que eu creo que si todos sumamos para ese día, pode ser un día moi importante para Chantada. Entón hai que poñerse as pilas de outra maneira. Nese sentido tamén, vimos as xustificacións das subvencións a final de ano e o Entroido Ribeirao non aparece. O sea, 0 euros. Foi declarado BIC polo decreto da Ribeira Sacra, a Xunta tampouco lle dá nada. Eu creo que aí habrá que mirar que pasa e que non pasa, pero xa habría que ir a unha declaración de festa de interese turístico, entendo eu, porque ahora é BIC, hai respaldo suficiente, e creo que temos que todos, na medida do posible, axudar a que esta festa, porque eu vexo que é unha festa que ten moito potencial, pensen só o que pasa no Triángulo Máxico no Entroido, ou o que pasa en Viana do Bolo. Entón, eu creo que hai que aproveitar as cousas que hai, e aparte é o noso patrimonio, a nosa cultura. Entón, nese sentido, pido máis celo. E despois tamén... Vostede fala da... Eu falo da parte da vila... No, pero está falando de iso que da subvención. é o Concello responsable de non dar.
Home, Está si, dicindo eso. unha cousa que non, a mellor non se chega a xustificación total, pero se hai unha xustificación parcial, Vamos a ver, non sería por as veces que lle chamaron desde o Concello á asociación. O primeiro que teñen que facer é un certificado digital, que é necesario para todo hoxe. E este ano, pois, van a intentar justificar. Desde logo, o Concello non é pasa que responsable. ao mellor hai unha segunda reflexión que é, teñen capacidade moitas asociacións, porque unha cousa é unha asociación grande, pero moitas asociacións pequenas Sí, pero a norma- teñen a capacidade a día de hoxe. A norma é para todos, Antón. Xa, pero entón a mellor tamén habrá que ver a forma de poder axudar nas cuestións burocráticas ás asociacións pequenas. Si queremos que teña continuidade algo. Porque somos conscientes de que o Entroido Ribeirao, a pesar do potencial que ten, se mañá desaparece unha familia, polo que sexa, acabouse. Non. Entón temos que ter cuidado nisso. Eso non é así. Pero O mellor hai xente que está esperando que desaparezca a familia, Home, eu iso para pareceme... mellorar o Entroido iso. Agora, que conste que alguna é parte... curioso que de 20 ou 30, xa non sei, subvencións nominativas que dá o Concello de Chantada, só lles ocurrir a eles. Están no mesmo problema todos, son asociacións sin ánimo de lucro. Aí falla algo máis. Bueno, eu creo que tanto no tema de interese turístico como que é declarado a Pero Vic, si eso estamos de acordo porque sumamente... habralle que preguntar tamén á Xunta para que sirve o Vic, tanto para o Folión como para o Entroido Ribeirao, para que lle serviu. Se lles deron algunha dotación económica nova, se algunha axuda en algo, que eu sepa, nada. Entón, bueno, Eu creo que vostede cada un ten que facer a súa... Fala con eles, non? Non falo con todo o mundo. Por eso mesmo. Son veciños como vostede, non? Pregúntelle antes de preguntar aquí por ese robo, por esa pregunta, que pasou? Pregúntelle a eles. Vale. Que me expliquen. E despois, en canto ao tema de catastro, que xa se falou algo de camiños, eu faría tamén un rogo que é o seguinte. Houve camiños que se fixeron despois do que aparece en catastro. Por exemplo, por trás da miña casa, o camiño á Purreira, o camiño novo non aparece catastrado como o do Concello, e están camiños vellos que son absurdos. Entón non é só inventariar os camiños que hai que ser algo que vaya coa realidade. O que non pode ser é que unha persona dera para un camiño novo que non está catastrado e que se lle manteñan dous camiños cortando a finca que ten de vello, porque entón ao final queda a finca cortada en 4 anacos sin comelo nin bebelo. Entón, nese sentido, hai que facer unha revisión a fonda, xa que hai unha empresa que se contratou, pois ao mellor é unha das cousas que pode facer en catastro. E pola nosa parte non hai máis cuestións e agradecemos as respostas. Bien, pois non habendo máis asuntos que tratar, levántase a sesión. Boa noite.